dous temas, o que se chama un dúo, Mariña. E o primeiro tema é Xaneira, un tema que se toca solamente a principio de ano na zona de Saxamonte, en Pontevedra. E o segundo tema é un vals tradicional galego que se chama O Pequecho. E aquí, no segundo vals, vamos a contar ca colaboración desinteresada de dos percusionistas voluntarios que deixaron a playa para vir a colaborar con nós. Supoño que con unha cervexa pasarán.